buscas a Galiza, en ti tes que atopar. Como é? Galiza somos nós, a xente maila fala. Se buscas a Galiza, en ti tes que atopar. Primeiro de todo, non? Bo día. Bo día! Ou boa tarde. Claro, é que o que nos Ou boa noite. É que o que iba a decir, é o que nos pasa ca galeguidade, porque estamos por todo o mundo. Entón aquí, o de decir bo día, boa tarde ou boa noite... Non é solporse en galegos. E galegas. E galegas. Pero o que sí que podemos decir é hoxe un día de festa. Certo. Hoxe o día das letras. A nosa festa máis importante. Estamos hoxe aquí grazas á Secretaría Xeral de Inmigración. Xusto. E para celebralo, imos debuxar, imos contar, imos cantar... Que fa falta? Que imos contar vai ser unha historia que ten que ver con esta muller. Luisa Villalta, que é a persoa homenaxeada este ano polo Día das Letras Galegas. E nos imos a contar un conto. Que ben. É unha cousa, esta publicación xa está disponible, non? Esta publicación xa está disponible na página web da Secretaría Xeral de Inmigración, que podese descargar, ollo, de balde. De balde, gratis. De balde. Igual que os homenaxeados e homenaxeadas de outros anos. Que ben. Se ti entres na página web da Secretaría Xeral de Inmigración e podes ter unha información ampla do Día das Letras Galegas. Oye, que ben. Aceitamos críticas tamén, que se nos queren contar que gustoume, non me gustou, esas cousas. E nós iso sempre. Oye, pero comezamos entón. Pero penso que de comezar xa, bueno, primeiro presentámonos, e depois daremos paso á música, que eu penso que é unha boa idea. Que sempre enche, non? Bueno, nós somos polo Correo do Vento, estamos moi contentos de estar aquí de novo con todas e con todos vos. Eu chamome Carlos, son ilustrador, e esta historia que imos narrar, e a miña parte vou na facer, como sempre, ilustrando, debuxando. Para iso teño aquí colocado este papel. Pois mirad, eu chamome Quique, que vou facer eu? Eu o que vou facer, vou relatar de xeito oral a biografía de Luisa Villalta. Agardemos que vos guste. Seguro que hai cousas que xa sabedes, pero mellor hai algunha que ainda non a teñedes moi claro. Entón, pois eu vou na contar. Que boa tarde, ou bueno, bo día, boa noite a todo o mundo. Meu nome é Antón Queo, son un músico, ukelelero, e o meu xeito de contar esta historia é cantando e tocando. E eu son Marcelo do Bode e me dedico á música tradicional deste país, tanto recollendo como creándoa. Bueno, que vos parece se comezamos con unha canción de Pedro? Aparte unha cousa, con Luisa Villalta e a música, que van... Ten moito que ver, claro. Aí vai. Pois, que, comezamos? Veña. Imos algo. Quique está contando contos, Carlos vai debuxando historias da nosa terra, historias que fan que aprenda sobre mulleres galegas que parecían esquecidas, verdades e igualdades, e tamén sobre xustiza, viaxando polo correo do vento, oi, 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 vou voando, debuxando e aprendendo, viaxando polo correo do vento, oi, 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 vou voando, debuxando e aprendendo, viaxando polo correo do vento, oi, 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 vou voando, debuxando e aprendendo, viaxando polo correo do vento, oi, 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 vou voando, debuxando e aprendendo. Hai un forte aplauso. Que Quedou, non? Cada día máis linda, máis linda. Sí. Comezamos, entón. Veña, unha, dúas... Tres. Mirade, hoxe é o Día das Letras Galegas, 17 de maio. Pero, sabedes por que o día 17 de maio? Ou, que sería? Mellor un día foi o show, dixon, a ver que día cae, que día pode cadrar, día 17? Non. Hai un porqué. Que pasou? No ano 1863, sabedes Rosalía de Castro, a nosa escritora máis universal? Pois ese, un 17 de maio de 1863, Rosalía de Castro levou a imprenta Cantares Gallegos. 100 anos máis tarde, Paco del Riego dixo, a ver como podemos homenaxear a Rosalía de Castro? E dixo a Real Academia a ver se podía montar unha festa. E por iso temos o Día das Letras Galegas. Fixadevos unha cousa, para ser homenaxeado ou homenaxeada polo Día das Letras Galegas hai que cumprir 3 condicións. Primeira, tes que levar 10 anos morto ou morta. Segunda,
ter unha obra en galego, defender a nosa cultura. E terceira, ser unha persoa digna de ser homenaxeada. E cumpriuno Luisa Villalta. E fixadvos a importancia que ten Rosalía nas letras. Se tiverades aquí un poema de Rosalía para meter xusto agora sería perfecto. Vale, pois imos a ler, entón. Juntamos, claro. Cantarte Galicia, ter dulces cantares que así me pediron na beira do mar. Cantarte Galicia na lingua galega, con solo dos males, alivio das penas. Alivio das penas. Mimosa suave, vendida queixosa, canta se ríe, conmove se chora, lela ningunha tan doce que canta soidades amargas, suspiros mantes, Suspiros amantes. Misterios da tarde, murmuros na noite. Cantarte Galicia na beira das fontes, que así mo pediron, que así mo mandaron. que cante na lingua que falo, Na lingua que falo. na lingua que falo, Que cante, lingua que falo. Que cante na lingua galega. Que cante, na lingua que falo. Que cante na lingua galega. Cante, lingua que falo. Que cante na lingua galega. Que cante, lingua que falo. Que cante na lingua galega. Que ben traído, que ben entrou. Ollo, mira que ben. Bueno, podemos falar de Luisa Villalta. Sabedes, hai que cumprir esas tres condicións. E Luisa, claro que as cumple. Luisa nace na Coruña no ano 1957. É unha niña rebulideira que quere saber cousas, que lle encanta ler, que lle encanta a música. Bueno, a música é algo importantísimo na súa carreira como escritora. Porque hai moitas obras que ten ela que están relacionadas ca música. Ela tocaba xenial o violín. Bueno, tocaba xenial. Era curso superior de violín. Estivo en grandes orquestras. Tamén en tercetos, cuartetos. Tocou moitísimo o violín. Tamén tocaba a guitarra. Había un compositor que lle gustaba moito que se chamaba Bach. Pero bueno, imos falar de Luisa. Naceu no 57 na cidade da Coruña. Vos ben sabedes, a cidade da Coruña, esta cidade maravillosa que ten aquela... Como se chama? Non me sae, estou aquí, non recordo. O que? Como se chama este faro que hai na cidade da Coruña, que é como unha torre? Ya sabéis, torre de... Ah, Torre de Hércules. Bueno, Torre de Hércules. Non me saía a Torre da cidade da Coruña. Bueno, onde está a Torre de Hércules, está a Praza de María Pita, están as praias, unhas praias fermosísimas, un mar maravilloso. Oes, pois Luisa Villalta de que fala moitas das súas obras da cidade da Coruña. O sea, hai dúas cousas, fixadevos, dúas temáticas que fala Luisa. Primeiro da música, logo da cidade da Coruña. Xa vos dixen, unha nena rebulideira que quere saber, que quere aprender cousas. Que logo marcha a estudar a Santiago de Compostela. Ali estuda filoloxía galega. E sigue tocando, toca o violín, están diversos grupos. Tamén ten un grupo de música folk que se chama Escanio, que ela, con outros intérpretes, pois fai interpretacións folk ou tradicionais. Luisa é unha muller que ama a nosa literatura. Que escribe, diredes agora? E que escribiu Luisa Villalta? E podemos dicir, escribiu de todo. De todo? De todo por qué? Escribiu poesía. Escribiu obras de teatro. Tamén? Sí. Escribiu ensaios. Escribiu moitos artigos xornalísticos. Aí sí que escribiu de todo, eh? De todo tipo. Era unha muller poliédrica. Facía todo, e todo facía ben. Fixadevos que cousas. Ollo. Oes, e diredes tamén, que outras temáticas trata? Pois, por exemplo, é unha muller comprometida. Se pon sempre da xente que máis que peor está pasando. Por exemplo, escribe un libro de poemas que se chama O Papagaio, que ten que ver cun barrio que había na Coruña, na cal se pon de parte das mulleres que exercían a prostitución, entendéndoas, apoiándoas. Tamén é unha muller comprometida ca xente que sufre polas guerras.
que sei, agora hai moitas guerras, eu que sei, no Sáhara, na Ucraína, en Palestina. Ela forma parte dun libro colectivo de poetas galegos e galegas que, bueno, pois que apoian o povo palestino. Sempre unha muller, sempre apoiando a xente que o está pasando mal, que sofre. Foi unha muller ecoloxista, que cando hai moito tempo aquí un barco, non sei se coñecedes vos un barco que se chamaba Prestige. Home, non, como non coñecelo. Que era un barco moi grande. Tristemente, coñecémolo. Pois aquel barco tan grande que se chamaba Prestige, que hai moito tempo, bueno, pois, afundiuse perto das costas galegas e encheu toda a costa de petróleo, pois Luisa Villalta tomou partido por un movimento que se chamaba Nunca Máis, que o que quería que nunca máis voltase a ter esta situación. Muller comprometida. Non sei... Sí, contanos. Oye, non A sei ver o que nos vai pedir. se tedes algo que fale de Luisa Villalta. Ai, sí, de Luisa Villalta, Claro. Xa temos o da canción, ben, pero pedimos algo máis. Podedes meter, xa que foi unha muller comprometida, meter na letra algo que xa muller comprometida? A ver que podemos facer, non? Sí, A ver como vai. Naceu no norte, na Coruña, en fronte de Cimes, marcando a pescadería. Era un campo de sereas, era un campo de sereas. Co son 12 violino, a música sempre presente. Escribiu sobre seus barrios, lugares, edificios e a súa xente. Loitou contra a injustiza, coa forza do raio, deu voz ás mulleres en voz, no barrio Papagayo. No barrio Papagayo. Luisa Villalta, muller comprometida, Sempre loitando pola causa colectiva, no desastre do Prestige para nosa lingua. sempre deitando un exemplo de La vida. escribiu con tinta de mar, Ela escribiu con tinta de mar, ela escribiu, con tinta de mar, ela escribiu con tinta de mar. Deixou o outro lado da música, e o seu destino era a poesia. En concreto, brotou o interior do ollo para escutar música reservada, sen ruido. apaixoada do teatro, representante, conter todo un momento, traballar por un mundo, Traballou por un mundo mellor, traballou por un mundo mellor. Luisa Villalta, muller comprometida, sempre loitando pola loita colectiva, no desastre do Prestige para nosa lingua. sempre loitando un exemplo de La vida. escribiu con tinta de mar, Ela escribiu, con tinta de mar, ela escribiu, con tinta de mar. ela escribiu. Con tinta de mar. Emitiche de eso de muller comprometida? É o título do libro, Tinta de Mar, tamén. Non Claro, sei te o fixaches. que van a poder descargar. Claro. Se vos fixades ben nesta letra da canción, e que eu quedei, aparecen os títulos de moitas obras de Luisa Villalta. Ah, é certo. Fíxate que Hai que buscalas aí. hai que buscalas, hai que pescudar que hai aí. Había obras de teatro, había libros de poemas, había de todo. Ollo, mira que ben. Bueno, unha muller feminista, unha muller que loitou pola igualdade entre os homens e as mulleres, unha muller que escribiu unha festa da palabra silenciada, unha muller que tiña unha forza tremenda. Nós que fixemos o libro,
preguntamos a moitos alumnos dela, porque ela deu moito tempo clase en Sada, e nos dicían o amor que tiña ela pola lingua, a forza que tiña ela. Era unha muller con moita forza, con moita paixón, que lle poñía todo, a escrita, a música, a calquera actividade que facía. Nos estamos encantados deste ano que fora a persoa homenaxeada polo Día das Letras, Luisa Villalta. É que, xa que estamos falando de letras, haberá que homenaxear a persoa que creou o Día das Letras. Paco del Riego. Vale, pero vamos a pedir a xente que cante con nós, de onde o estén vendo. Claro. Mirad e dicirlle a xente como ten que berrar, a ver como sería a prova. Sería 1, 2, 3, sí. Paco del Riego. Paco del Riego. ¿Vamos alá? Va, imos ¿Estáis alá. todos preparados, todos e todas? Imos E alá. todes? Naceu en Vilanova de Lourenza. Pola nosa lingua, nosa cultura, nunca deixou de loitar. Estudiou Dereito, Filosofía e Letras. Non perdía a festa, coñeceu escritores, pintores e poetas. Como di? Paco del Riego. Remou en remendar un país tronzado. Paco del Riego. Desampou a lingua que revolara no fallado. Paco del Riego. Construiu a cultura galega. Paco del Riego. Creou o Día das Letras Galegas. Escribiu a historia da literatura galega. Escribiu a escolma, poesía das nosas letras. Traballou en Galaxia, presidente da Real Academia. Publicou moito traballo na nosa terra. Queimou a vida por defender a nosa cultura. Vive tempos de medo, falta de liberdade na dictadura. Premio honoris causa na Vigo en medalla de Castelao. E por todo isto hoxe en día é homenaxeado. Paco del Riego. Imos remendar un país tronzado. Paco del Riego. Desampou a lingua que revolara no fallado. Paco del Riego. Construiu a cultura galega. Paco del Riego. Creou o Día das Letras Galegas. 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 Oh, pero que bo final! Gustouche? Claro! E a vos? Porque foi como pechar, non? Este día de festa, eu quero pensar que o día de festa de hoxe que está xente en Europa, en Oceanía, eu que sei, en África, por todo o mundo, en Asia, os pesqueiros galegos que andan por todo o mundo, que sei, en Mozambique, en Sudáfrica, están vivindo o Día de Nosas Letras. Claro, home, claro, calquer galego. Calquer galego, hoxe Ou está, galega, hoxe está de festa, fixadevos que ben. Bueno, pois con isto rematamos esta primeira parte desta achega de Luisa Villalta. Que ben. E o dibuixo que tal? Que ben. Fixiste en Coruña? Obrigado. Claro, home. Claro, lógico. Claro. Que ela fala tanto das súas obras de Coruña que ben traído. E imos facer cousas relacionadas con Coruña. Sí? Sí. Tedenos que agardar un chisco. Tedes agora un breve espazo para ir buscar, correr, que sei, un lápiz, unha cera, un bolígrafo, calquera cousa que pinte, unha folla, un folio, calquera soporte onde podamos pintar, non nas paredes da casa, sempre algo con permiso, e na volta imos debuxar. Parece? O sea, vamos fazer un obradoiro de debuxo? Sí, claro. Ai, que Vai ben. estar vencellado con Luisa Villalta e vai ter unha sorpresa, porque é unha autora singular, imos facer un obradoiro singular. Vale, pareceme ben. Pois veña. Veña. 1, 2, 3, vai! Galicia somos nós, a xente máis na fala. Se buscas a Galiza, en ti tes que atopala. Como é? Galicia somos nós, a xente máis na fala. Se buscas a Galiza, en ti tes que atopala.
xa estades aí? Xa está a xente preparada. O tinta de mar quedou bárbaro, Xa teñen, mira, eu estou falando hai 2 anos. Ese quedou... Que tamén está na página web da Secretaría de podemos descargar os dous? Descargar, o sea, De balde? De balde. Que ben, hai que aproveitar. Home, claro que sí. Esta Secretaría Xeral, mira, para que a xente de calquera parte do planeta pois poida chegarse un pouco a nosos autores e autoras. Que ben, pois imos debuxar, non? Como quedáramos antes, xa temos todo o material. Moi ben, pois imos facer unha caricatura de Luisa Villalta e despois xa veremos que está facendo a nosa caricatura. Ímolo deixar para o final, vale? Así que agardade e debuxade con nos. Desculpa, Contame. xa que estamos falando das letras, Sí. sabes quen facía caricaturas? Quen? Castelao. Ah, claro, moi ben. E Seoane. Seoane tamén, Xusto, claro, tamén, claro. mira. Letras galegas. Letras galegas tamén. Comezamos. O primeiro que facemos é collemos a folla, poñémola en vertical, vale? E polo medio facemos 2 borranchos. Onde que iramos, tanto ten, sodes artistas e vos escolledes por onde facemos estes 2 borranchiños. Temos estes 2 borranchos xa? Tedes os borranchos feitos? Sí. Ben, pois xa rematamos Moitas porque grazas. estábamos falando de Luisa Villalta, que é a vanguarda, pois nós tamén facemos debuxos de vanguarda e xa está pelei. Experimental. É broma, non martedes, non desconectedes. É unha broma, hai xente que aquí para, nós imos continuar. Home, claro. Se queremos podemos parar. Podemos parar. Pero non, porque estes van ser os ollos. Estamos facendo un debuxo que é unha caricatura, entón estamos simplificando as formas, vale? Para dar esa comicidade, ese debuxo simpático. Imos aló. Facemos outros borranchos inclinados en riba destes outros borranchos que eran os ollos, e estes xa vemos que son as Cellas. as cellas, que protexen os ollos. Aí vai, claro. Debaixo dos ollos, quero que fagades unha curva así, que vai ser o nariz. Aí vai o nariz. Non é que Luisa tivese o nariz así, estamos facendo un debuxo simpático. Estamos exagerando un pouco, non moito. Tamén facemos outra curva desta beira, deste lado, que é a Orella. orella. Eu estou escoitando a risa xa desde xente que anda o que se Dende por Río da arriba, Plata. Sí. E facemos outra curviña aquí, pequena en baixo, que xa me diredes. É a boca? Non. É o queixo. A ver, apalpamos o queixo. Queixo. Unhas palabras máis fermosas do galego, Queixo. Todo millora con queixo. Compite con churrasco, pero queixo non está mal, Oye, pero tes aí orella, tes fuciño, tes queixo. Podemos ir á feira, xa. É toda a feira. Claro, non, é que vou ao meu, Viches? De feito, mirade, imos viaxar ao queixo, que sempre me gustou dicir esta frase. Que bonito, viaxar ao queixo, É o que fago eu en casa cando estou boa neveira. E, dende a cella ata o queixo, sorteando o nariz, fago unha curva así. Que che parece? Imos viaxar ao queixo de novo, pero doutra maneira, mirade. Dende a orella baixamos unha liña recta e vimos cara aquí, contra o queixo, unha liña aí que morre no queixo. Morrer no queixo, ollo, Esa ainda é moito mellor. En sentido figurado, Porque, claro, xa que estamos con letras galegas tampouco. Ben, quédenos un espazo aquí, non si? Pois aquí facemos unha curva grande e unha curva pequena e facemos un bo sorriso para Luisa, de acordo? Imos co peiteado, o peiteado é importante, porque poderíamos facer unha Luisa Punky, Podería ser. pero non, ímola facer un pouco que se asemella como era. Ela tiña o pelo longo. Sí, claro, caíalle polos ombreiros. Entón, primeiro imos facer unha curva así en riba da orella, vale? Para facer a base do peiteado. Despois unha curva por en riba das cellas. A base está feita. Sí. Isto é como os biscoitos, tes a base xa, vale. Imos facer unha curva primeiro, Por favor, grande todo o mundo. para o lado esquerdo, así. Escoitachedes un son interior. A ver. Isto é maxia. A ver, Eu escoitei, subido o non? volume, ben, se non escoitaches... Ben. Facémolo agora aquí, desta parte, a ver. Moi ben. Isto foi máxico, non? Sí, son anos de aprendizaxe. E agora facémolo para outra beira, máis curtiña. Vedes que é outro son, non? Bueno, vedes non, escoitades. Vedes? Agora deste lado, a ver, como é? Ben. Continúa o peiteado, pero dixemos que caía polos ombreiros. Se non temos ombreiros, non podemos continuar. Entón, vamos facer unha liña aquí e outra liña que vai por aquí, os ombreiros. Pero esta, xa que estamos, ímola estender un pouco máis, vale? Porque vai estar co brazo extendido e outra man en xerra. En xerra, sí. Entón, baixamos un pouco así, Agora imos ir moi rápido, Ollo. volvemos exageradamente así, baixamos outro chisquiño, vimos outro trazo por aquí e dende aquí imos facer unha liña que sube e como se fixésemos o P.
facemos unha curva despois, o P. O P. Pero ainda non quedamos nesa letra, imos facer unha liña así, que vai ser o R. O R. Coñecédelo, non? O R. Claro. Ben, pode ser o R de recoiro, por exemplo. Recoiro, vale. Que indica sorpresa, así. Pois sí. Vale. Pois, imos facer unha curva, ollo, dende aquí ata o ombreiro, pasando polas dúas patas do R. Facemos unha curva así. Que non sabía o que era. Fíxate, aquí é un man en xerra, claro. Vedes aí, temos xa a posición en xerra. Esta man deixámola para o final, pero xa temos ombreiros, entón imos acabar o peiteado. E rematámoslo así, mirade, facemos unhas ondiñas ata o ombreiro. Aquí igual, sorteando un pouco a meixela, así. E caendo sobre os ombreiros. Como somos tamén perruqueiros e perruqueiras, facemos unhas ondiñas interiores, ondiñas veñen, ondiñas van. Eso é teu? Sí, ou ondiñas do Mar de Vigo. Tamén. Pero só canto o que se pode cantar. claro. Ben, deixamos isto para a final. Imos facer unha liña onde queiramos que estea o chan, que vai ser o chan da Coruña, xa vos lo digo, e imos facer unha liña central da personaxe ata o chan, vale? Ollo, que se alguén quere un espantallo Luisa Villalta, xa o ten. Aí xa Claro, mellor é alguén que está nun centro galego, eu que sei, en Alemania, e di, eu quero facer somente un espantallo. Pois xa está, aí xa quedou. Pero Que quen pare. queira continuar, mirade, baixamos aquí unha liña baixa, fai unha curva para un lado primeiro. Vai, vai. Do outro lado igual, baixa, fai unha curva para outro lado. Os pés. Facemos dúas liñas así e máis así, e xa temos os pantalóns. Mira ti. Vale, ou como dicía Florencio Delgado, os pantalóis. Pantalóis, claro. Claro. Imos adobiar un pouco isto, porque imos a facer coa camisa, facemos dous picos, se iba elegante con esa camisa, coa que tocaba o violino, e imos por esta man. Esta man imos a facer un pouco por partes. Primeiro, este dedo, como se chama este dedo en galego? Este dedo en galego, Importantísimo. como se chama? A ver, polgar, sí, polgar vale, porque a xente vai dicir polgar. Que polgar está bendito tamén. Pero, claro, é correcto. Pero temos unha palabra que que non sabe aí? O matapiollos. Que temos un dedo que se chama matapiollos. Matapiollos, que Home, fermosura. é unha chamarlle así. Cando Home. pego esa palabra. Home, non. Ben, aparte, hoxe está moi de moda, porque gústame, non me gusta. Non me gusta. Ves? Vale, facemos dúas curvas, unha e dúas. Parece que está dicindo gústame. Pois sí. Ben, se queredes darlle o matapiollos aí na rede, podedes. Ben, atravesamos pola parte de atrás cun rectángulo o matapiollos, porque vai ter un lápis. Eu para pensei que convertir- era un xiz. Podría ser, pero ímolo a facer con lápis. De Con feito, lápis. voulle poñer aquí unha punta, así, Agora que sea sí. un lápis. Agora, toca o dedo ao... Como se chama este dedo? Como se chama? Índice, podes dicir. Sí, é certo, vale. Pero é o... Furabolos. Furabolos, moi ben. Furabolos. Facemos unha curviña ao dedo das panadeiras e panadeiros. Metían o dedo no bolo a ver se estaba ou non feito. Ben, quedan os tres, pai de todos, medianiño, pequeniño ou maimiño, e pechamos a man, vale? Tres curvas. Pero agora que está escribindo ou debuxando no aire. E digo debuxando, sabedes por qué? Porque Luisa Villalta o que facía tamén eran caligramas. Sabedes o que é un caligrama? Eu non. Pois mirade, é un debuxo, unha imaxe feita a partir dun texto, ou un texto que forma unha imaxe. E que, ainda por riba, está conectado o significado coa representación do debuxo. Entón, imos facer un pequeno caligrama, moi sinxeliño, pero moi xeitoso. Mirade, primeiro, non lembro que día era o a Letras Galegas, que día era? 17. Eso, xusto, 17. Oxe, Eso. É que non sei ni que día vivo. En que mes estamos? Non sei. Maio. En maio. Vou non poñer en altas, vale, porque é a cidade alta, vale, tamén. Que foi o día Maio. que levou Rosalía a imprenta a cantar galego. Xusto aí. Un Bueno, pero 17 de aí maio. ainda non di nada. Imos a transformar... como se chama esta... Dixéxelo antes, o faro que está na Coruña, que é moi A antigo. torre. É a torre, é unha torre. Hércules. A torre de Hércules, claro, imos facer a torre de Hércules, pero para facer a torre de Hércules, a torre é unha construción vertical, entón imos poñer o texto, non, que faga ese debuxo. Sí. Vale. E que eran o día de que? O día das letras galegas. Oxe, o día das letras galegas, vale, pois facemos aí, ollo, ollo, Aí vai. letras. Vale, pero non, quedou moi magriño. Porque é máis grosso. É máis grosso, non, a Abaixo, torre de Hércules. claro. Vale, pero letras que máis? Galegas. Galegas, vale, non sei se ir ao outro lado, porque vou me xirar, Aí vou. A ver, gas. Teme que coller, colleume. Oh, E vela aí temos A torre, un sinxeliño galigrama que é a torre de Hércules, porque este ano dedican o Día das Letras Galegas a Luisa Villalta.
Ai, que ben quedou. A ver que tal lle saiu a xente. Hai que a Enviádenos, por xente- favor, os vosos debuxos a ver que tal quedaron. A ver como quedaron. Os as vosos finales de- debuxos e caligramas tamén. Claro, ver a ver que fixo a xente polo mundo. Unha última cousa, podemos quedarnos un oco, eu sempre teño aí os valerios, non me gustan, vou poñer Luisa Villalta, non? Pois Porque claro. é homenaxeada e no noso debuxo podemos copiar isto, claro. Claro, a xente tamén que copie, que poña Luisa Villalta. E tamén unha cousa, nós fixemos un pequeno resumo da súa vida. O ideal que sería, pois, mergullarse nas vida e na obra de Luisa Villalta. Pois está, non? Pero así, marchar así, eu penso que o mellor sería unha última canción, non? Mira, A música estamos- sempre mellora toda a música. Estamos a falar das letras. Sí. Por que non pidille unhas letras así ao show? O sea, show? que, Así, sí. o sea, non 2017, tedes algo? algo de Manuel María. Manuel María. De Manuel Como María. controlades? Eu non sabía. Sí, non. Eu buscando aí Ah, os que sorte, encanta de Manuel María. Tienen de que ben. todo. Pero podemos enseñáis tamén. Au. Porque Manuel María di unha cosa moi guai que di Galiza somos nós, a xente máis la fala. Se buscas a Galicia, en ti tes que atopala. Galiza, tes que cantala con nós. Vale, imos aló. 1, 2, 3, sí. Galicia docemente está hollando o mar. Ten vales e montañas e terras pra labrar. Ten portos mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballos, cargados de trafegos. Galiza é unha nai, velliña e soñadora, na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galiza é o que vemos, a terra, o mar e o vento, pero hai outra Galiza que vai no sentimento. 1, 2, 3, vai! Galiza somos nós, a xente máis la fala. Se buscas a Galiza, en ti tes que atopala. Como é? Galiza somos nós, a xente máis la fala. Se buscas a Galiza, en ti tes que atopala. Galiza somos nós, a xente máis la fala. Se buscas a Galiza, en ti tes que atopala. Cada día o facedes mellor. Pois sí. Bueno, pois máis nada, pasámolo moi ben, agardamos que o pasarades tamén como a nós e agardamos vernos pronto, non? Por 1000 días das letras, que disfrutade moito. 1000 primaveras máis. Hasta loguiño. Abur.